Fóra que información ten do que acontece aquí. La televisión tampoco no informa mucho, no crea que informan. Así, ahora desgraciadamente se emitió en la televisión los temas de crímenes, asesinatos y todo eso. Dejaron la política aparte. Sin embargo, el meter la política es bueno también, para que nosotros vayamos sabiendo quién es quién. Porque mis hijos votan, por ejemplo, ¿no? Mis hijos votan. ¿Qué sabe mi hija y mi hijo quién es Touriño? Ese simple feito de non votar nun colexio como debía ser, lembro que hai pouco tempo aínda, estes días, houbo eleccións en Bulgaria e no Estado español había 30 lugares con mesas electorais, con mesas de votación, onde os búlgaros residentes aquí foron votar, como aquí. Por lo tanto, o sistema ten aspectos legais que permiten o fraude, por así decirlo, non? Eu creo que non habería ningún cuarto dos problemas que hai se realmente fosen ao consulado ou fosen as embaixadas e exercesen o seu voto. Se acreditan, demostran que son esas personas e votan. E non é tan sinxelo tampouco, aínda que pareza fácil como decisión, non é tan sinxelo dicir, mire, pasemos a votar en Furnas e en consulados. Por qué? Porque o problema aí é a proximidade. España non ten consulados en todos os países do mundo, polo tanto, é moi sinxelo falar de Argentina, de Uruguai, de aqueles países donde está perfectamente ubicada a representación española e sería moi fácil decir a onde había que asistir. Hai outros países nos que non sería tan sinxelo, non? E habería que arbitrar un sistema de proximidade que se chama. Eu non sei a forma en que habería que arranxar iso. Creo que Portugal, por exemplo, elixe, ten algúns diputados asignados aos inmigrantes e supoño que terán un tipo de votación tan legal e tan garantista como de votar diríamos, nun colexio electoral, non? O que si, desde logo, creo que non é de recibo que unha persoa que non habita no lugar, que perde a referencia do lugar, que está incluso desinformada da marcha das cousas do lugar, poida decidir o mesmo que a nós, que somos os que moitas veces sufrimos o lugar, dicir, que esta xente teña o mesmo dereito que a calquera de nós, os que estamos aquí. ¿Quién tiene la culpa? Contestame. ¿Quién tiene la culpa? Que si el sistema electoral presentaba deficiencias como ellos criticaban, que no nos echaran la culpa a nosotros, que estaba en manos de los políticos cambiarlas. Y allí conté el tema de Italia. ¿Por qué no creamos circunscripciones consulares en el exterior y elegimos nuestros propios representantes y terminamos la historia? O problema, que ningún dos partidos políticos, nin o PP nin o PSOE, o quixo cortar. O puido facer o PSOE, non quixo, puido facer o PP e non quixo. Por qué? Porque é moi atractivo. Cando goberna o PSOE non o arranxa e cando goberna o PP tampouco. Sí. La palabra quilombo es una palabra prácticamente del lunfardo. Es una palabra que es casa de prostitutas o casa de, o líos de prostitutas o casa donde se ejerce la prostitución. Quilombo, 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 quilombo. Revuelto ganancia de pescadores. Porque los peces en el agua no dejan huella.